Último golpe da jornada que se acabou hoy e vamos aquí a entrevistar aos grandes campeóns. Como se chama este programa? O Golpe! Vamos a ver. Encontramos aquí, a ver, o campeón. Como te sientes con ese trofeo aí diante? La verdad que ahora muy bien, muy contento porque foi moi complicado, además David complicou hasta o último momento. E bueno, aproveito para dedicarlo a Chema, que non puido vir hoy ya do equipo, dedicamos este trofeo a Chema. Moi ben, a ver Ana, campeona das féminas, como te sintes? Bueno, pues bastante ben, porque a pesar de faltar algúns días, pues cheguei aquí. Entonces tamén ten o seu mérito e o seu aquel. Ten o seu mérito, moi ben. Encontramos aquí con o representante dos Villardeiros que foron os campeóns por equipos. Un aplauso para eles. A ver. Teño que decir dar a enhoraboa a todos, sobre todo a Asociación Ovaral, porque está facendo unha gran labor. Felicitar aos nosos contrincantes porque nos puxeron presión hasta o último momento. E nada máis, pues moi contento porque é a primeira vez que participamos, pero vamos a seguir facéndolo porque merece a pena. Claro, participastes con forza, Onde estuvo aquel gran golpe para chegar aquí a este final? Bueno, pues que temos aí dos grandes paranadores como son Hugo e Marcos e Franco, que Franco deulle moi ben, foi o que ao principio nos empuxou. Entonces, oye, e logo as mulleres que... O sea, que temos un equipo bastante compensado. Cuando fallen uns acertan os outros, e iso é o bueno que temos. E cal é o secreto? Iso vai no comer ben ou... Iso tamén. Comer ben é imprescindible, non? Así un poquín de xamón de vez en cuando, un chouricín e unha cerveza San Miguel, por supuesto. É percebes do Cantábrico, quero dicir marisco de porco, non? A eso non chegamos, de Cortello máis ben. Marisco de Cortello. Moi ben, un aplauso para todos. Desde aquí devolvemos a comisión a Ferreira, por moi fácil.